Pois mira, eu coñecí polo Facebook. Das poucas veces que entro nas redes sociais, pois vi unha ruta, eu son senderista, gustame moito a camiñar, a natureza, dixen Lugo gústame, coñezo pouco, pero bueno, algo así. Dixen, vou lá, vou coñecer quen este chaval, que é o que vai enseñar, non? Quedábamos na Ponte Romana e fomos polo Miño, gustoume mogollón, el, a súa natureza, a súa familiaridade, e logo coñecín xente moi bonita, unha mulleriña encantadora que é a miña amiga, chamase Teresa, é unha muller moi viaxeira daqui de Lugo, foi profesora, está retirada, e a quero moitísimo, acabo de ver agora dar un abraciño. Bueno, moita xente moi masa, Miluca, Ana, non quero lembrar porque non me acordo, non? E logo, pois, gustoume moito o paseo, fui moi tranquila, moi serena, coñecín moitas cousas porque coñecín, aprendín a valorar os grafitis por Guido, arqueoloxía que tedes aquí en Lugo, tabernas, eu que sei, de todo. Este barrio cantoume, coñecín o papá de Guido, que é un personaxe inimitable, con unha memoria increíble, un don de xentes, unha forma de falar, é un libro andando. Temos uns grupos de WhatsApp donde podes ver que hai de todos os lugares. Eu, xa digo, coñecín moita xente gracias a él, de culturas diferentes. Aprendes moito tamén. Nenos que tamén teñen ido, persoas maiores que eu, que xa son dunha edad, e que non teño máis palabras para decir del porque todo o mellor do mundo é o que vin, por eso continuo con el, senón non seguiría. Gustoume moito sitios que vin que non os vería nunca na vida se non veño con el. Un foi Navia de Suarna. Coñecín un ferreiro, un chavalín que é de Rusia, e lle encarguei do traballo que vin como facía unha libélula, que a teño como oro en paño. Coñecín o que fai a mel, ali, o nome non me acordo. Coñecín lugares así, unha casa rural en Navia de Suarna tamén, espectacular. Moitos sitios que non coñecería se non fora con el. Pero o que máis me quedou foi Navia de Suarna, que gustoume mogollón. E despois Mondoñedo, Lugo en sí, o que é Lugo, que tampouco coñecía tantas cousas como ora, museos, que tamén fomos a museos, aprendendo sempre con Guido, aprendendo moito, xa digo, amar sobre todo a nosa terra. Temos que valorar o que temos, porque temos aquí, eu penso que é unha fortuna o que temos aquí. Somos moi afortunados de vivir en Galicia. Eu son de Ferrol, o entorno é espectacular. Sempre digo que non teño que ir a ningún lugar do mundo que non sexa ao rededor. Non dou coñecido todos os lugares secretos que hai na nosa terra. Xa estou falando ahora de Ferrol, non sei se vou de falar del, pero adoro a miña cidade, adoro o entorno, fago moito senderismo e me encanta a natureza. Entón penso que estamos no lugar dos mellores que hai no mundo. Galicia é arte, Galicia é todo. Respiras, vives, comes, a xente é encantadora, somos encantadores. Eso, que temos moita arte. Cada vez é máis coñecido porque as redes sociais, hoy por sorte, poden chegar a moitos lugares, non? Pero penso que a mesma dinámica. El que é un bo rapaz, aparte de ser un bo guía, é un bon rapaz, xa dixen antes, con un corazón moi grande e con ganas de que todo o mundo disfrutemos do que nos está enseñando, porque son moitos secretos que vamos aprendendo del, moitos sitios que non coñecería se non é por Guido. Penso que é o número 1 a nivel de Galicia. Eu o tomo así. Como guía me parece espectacular. Creo que non hai mellor. E coñecín algúns, boa xente tamén e tal, pero como guío é diferente. Quero che colocurar, ti o sabes, grazas por ese primer día que me diste xa o cariño que me das, que me sigues dando,
Grazas por enseñarme todo o que estou aprendendo, grazas por estar aí, grazas por ter o par que tes, a madre que te acaba de ir, e grazas pola tua enseñada. Non pares nunca, siga así, de boa persona e de bo guía, mellor non hai, acabo de decilo. Eres o mellor guía de todo o mundo, así que quéroche moito e que siga o teu proxecto como hasta ahora, mellor todavía. Non sei se podrás mellorarlo, pero bueno, mellor, quérote.